Ola, como están? Nova operación contra a corrupción e unha vez máis Santiago é unha das cidades salpicadas. Desta vez trátase dun dispositivo bautizado como Patos, posto en marcha dende un xulgado de Vigo no que xa foron detidas 5 persoas. En Compostela, os axentes de vixilancia aduaneira rexistraron as oficinas de CESPA e presentáronse tamén no Concello para recabar información de varios expedientes, entre eles das obras da finca do Espiño, do acondicionamento do estanque da Alameda e das obras de mellora da Rochaforte. Os axentes de vixilancia aduaneira volveron hoxe ao Concello de Santiago e non por nada que teña que ver coa Pokémon. O xulgado de instrucción número 7 de Vigo puxo en marcha unha nova operación contra a corrupción na adxudicación de contratos, bautizada como Patos e que lle atinxe a varios municipios galegos, entre eles Santiago. A policía realizou rexistros en varios departamentos do Concello compostelán para recabar información sobre varios expedientes relacionados coas empresas investigadas na trama. Trátase, en concreto, do acondicionamento da Rochaforte que lle foi adxudicado a Iriñas SL, da mellora do estanque da Alameda e do acondicionamento da finca do Espiño, estas dúas actuacións encargadas a CESPA, confirmábao a edil de Facenda, Cecilia Sierra. La urbanización de la finca del Espiño, la mejora del jardín de la Alameda, el ajardinamiento de las rotondas del aeropuerto, cosa que nos extraña, porque en principio me parece que eso no es nuestro ámbito de actuación, pero bueno, lo han pedido. Con respecto al césped transitable de las rúas García Lorca y Celso Emilio Ferreiro, y en relación a la excavación arqueolóxica e restauración do Castelo de A Rochaforte. Básicamente, han pedido información sobre estos expedientes. Os axentes tamén estiveron nas oficinas de contratación do Concello para recabar varios expedientes de obras adxudicadas a CESPA. A sede desta empresa no polígono do Tambre foi rexistrada por unha dúcia de axentes da Policía Nacional durante pouco máis de 2 horas. No rexistro participou unha das 5 persoas detidas ao abeiro da Operación Patos, que cubriu o seu rostro tanto cando accedía á nave como cando saiu dela. Trátase, segundo puido saber Correo Televisión, do xerente de CESPA en Galicia. Tamén, segundo esas fontes, este responsable da filial de Ferrovial preparaba un dosier para denunciar ante a empresa as supostas irregularidades que estaría cometendo o delegado de CESPA en Vigo, tamén arrestado ao abeiro da Operación Patos. Os outros arrestados son o concelleiro de Urbanismo de Nigrán, o popular José Álvarez, e outras 2 persoas vinculadas ás principais empresas da trama. Está previsto que todos os detidos pasen mañá a disposición xudicial, pero non se descarta que se produzan novos arrestos no marco desta Operación Patos que está baixo segredo de sumario. Á espera de coñecer máis detalles, o Goberno compostelán amosábase esta mañá disposto a colaborar coa xustiza en todo o que sexa necesario. Por supuesto, lo que hacemos es siempre, en esta ocasión, como en anteriores y como no podía ser de otra forma, colaborar al 100% con la justicia. Por ejemplo, yo puedo hablar en mi caso, con respecto a intervención, se les ha facilitado toda la información disponible. Lo que sí es cierto, es que a pesar de todas estas cuestiones, a pesar de todo este procedimiento, lo que sí es que nosotros, desde luego, lo que seguimos es trabajando al 100% por los intereses de la ciudad. Ademais dos practicados en Santiago, houbo outros rexistros en organismos oficiais como a Delegación da Xunta en Vigo, a Deputación Provincial de Pontevedra, os concellos de Vigo, Pontevedra, Ourense, Ponteareas e Nigrán e tamén en varias empresas. E relacionado aínda ca xustiza, hoxe é noticia que a Fiscalía admitiu a trámite a denuncia presentada polos veciños de Galeras contra o proxecto para a construción dunha rotonda na intersección entre esta rúa e Domingo García Sabel. A raíz desa denuncia, a Fiscalía ordeou practicar 2 dilixencias. A primeira consiste en exixirlle á Concellaría de Urbanismo e aos servizos xurídicos do Concello que aporten o expediente completo sobre o proxecto. En concreto, o Ministerio Público quere que se xustifique a necesidade de dotar o aparcamento da rúa dun novo acceso. A segunda dilixencia céntrase en pedirllo se prona un informe sobre o alcance das obras que o Concello pretende realizar na zona para saber se lle afectan ou non a unha zona verde. Tras coñecerse a admisión a trámite desta denuncia, o BNG pedía novamente esta mañá a paralización do proxecto da polémica rotonda. Entendíamos que, desde logo, pagaba a pena que o Concello paralizase as actuacións
até ter, cando menos, contrastado e intentado consensuar ca veciñanza de Galeras as alternativas que podería haber de mobilidade na zona, non? Por lo tanto, eu creo que agora, pois, con máis razón, non? Que se admita a trámite non quere dicir nada, pero tamén quere dicir moito, non? Porque ese quere dicir moito implica que por parte da Fiscalía se ven indicios de que certamente poida haber algún tipo de actuación incorrecta, non? A partir de aí, pois xa veremos, non? Máis cousas, dúas brigadas de vías e obras estiveron toda a mañá traballando para tapar as fochancas que inundan as rúas da cidade. Confirmouno o concelleiro Juan de la Fuente, que explicou que os traballos se están a realizar aproveitando o descanso que nos deu a chuvia e comprometeuse a que todos os buracos estean tapados nun prazo de 10 días se o tempo o permite. Juan de la Fuente daba estes detalles nunha rolda de prensa na que estivo acompañado pola edil Cecilia Sierra para dar conta das incidencias rexistradas en Compostela por mor dos temporais das últimas semanas. Non pasaron nin 24 horas en chover e as brigadas de vías e obras xa estaban hoxe mans á obra para arranxar as fochancas que foron medrando na cidade este inverno. E que a situación é tal que non hai unha rúa de Compostela que non teña un burato. Os operarios traballaron no centro da cidade e tamén nos barrios. Concretamente estuveron en Conxo, Castiñeiriño, Conxo, e agora deben ir hacia Roche nestes momentos, se mal non recordo. E podemos garantir que mañán pola mañán, en vez de 2 brigadas, serán 3. Hoxe, como moi ben decía, cando despachaba co jefe da brigada de obras, diño mañán hasta o apuntador. Se fai falta, hasta vou de capataz. Pero bueno, se mañán temos un bo día, seguiremos bacheando e vamos desde o centro da ciudad hacia os alrededores. E despois empezaremos, evidentemente, como non pode ser outro xeito, no rural. O edil amósase moi optimista e calcula que as fochancas estarán reparadas en 10 días mentres non chova. Juan de la Fuente daba estes datos nunha rolda de prensa na que, xunto con Cecilia Sierra, deu conta das 1000 incidencias ocasionadas pola media dúcia de temporais que sacudiron Galicia dende Noiteboa. Só a Policía Local tivo que realizar máis de 200 intervencións. La Policía Local hace un reporte de 225 intervenciones. 225 intervenciones. Desglosa en varios apartados, quizás los más importantes por el número de actuaciones, y en este sentido tuvo que acudir a 45 caídas de árboles, a 70 desprendimientos de partes de inmuebles, como pueden ser las estructuras distintas, o sea, los tejados, las ventanas, parte de las fachadas, etcétera. Só o día de Noiteboa os bombeiros fixeron 56 saídas por caídas de árbores e sinais ou por problemas de circulación provocados pola auga. Para que se fagan unha idea, a concesionaria da luz atendeu en 2013 680 incidencias e no que levamos de 2014 xa son máis de 740 as intervencións realizadas. O BNG de Santiago sumouse á campaña posta en marcha pola CIGA para levar ao Parlamento unha iniciativa legislativa popular en prol da creación de emprego. Nacionalistas e sindicalistas compareceron esta mañá en rolda de prensa conxunta no prazo de Raxoi para dar conta destas medidas que tamén serán abordadas no pleno da corporación, tanto en Compostela como noutros concellos da comarca. A CIGA quere que o Parlamento debata unha iniciativa legislativa popular cun paquete de medidas para fomentar a creación de emprego. A súa campaña quere ir máis aló da Cámara Galega, conseguindo que os concellos tamén se impliquen. Por iso, o BNG súmase á causa e os seus voceiros na comarca de Santiago reuníronse hoxe cos delegados da Central Sindical. O remate quixeron explicar en rolda de prensa en que se traduce esta iniciativa. Levado ao ámbito local, a CIGA considera indispensable poñer en marcha campañas de potenciación do pequeno comercio. Se fala de que a Xunta de Galicia deberá desenvolver unha campaña permanente sobre a necesidade de consumir produtos e servicios elaborados en Galiza como forma de manter e crear emprego no noso país, comezando por facer efectiva esta medida as propias institucións, organismos e empresas públicas. Polo tanto, neste ámbito, dende logo, tamén entra o municipal. A política comercial e turística da Xunta de Galicia estará baseada nos principios de apoio ao pequeno comercio, de potenciación das empresas galegas de distribución, da promoción do turismo. Tamén, dentro do ámbito do municipal, tamén se pode actuar se falamos de todo relacionado coa promoción da cultura e da lingua galega.
O BNG comprometeuse a levar a iniciativa ao pleno da corporación, xa que coincide tanto na diagnose como nas consecuencias que están a ter na nosa cidade as políticas económicas do PP. Rubén Cela lembra que son 9.300 os desempregados na capital galega e 4.000 as persoas que viven en situación de pobreza extrema. De momento en Santiago levanse recollidas 1.200 sinaturas apoiando a campaña da CIGA das 15.000 necesarias para que o Parlamento debata a iniciativa. Imos agora a Milladoiro, onde os veciños están moi molestos polo estado no que se atopa o seu centro de saúde. Nos últimos días, as filtracións da auga nas instalacións fixeron que se tiveran que pechar algunhas salas do PAC. Por exemplo, a sala na que se realizan as extraccións de sangue. Os usuarios reclaman unha reforma deste inmoble. O aspecto exterior do centro de saúde do Milladoiro non é demasiado bo, pero o problema ven cando esas humidades que se detectan no teito e nas paredes lles afectan tamén ao interior do edificio. As pingueiras convertéronse neste inverno nalgo habitual nas instalacións, pero, segundo os usuarios, os problemas non rematan aí. Xa veredes como están as paredes, todas cheas de fungos e todo. E o que está por dentro e o que está enfermo cun cousa pulmonar fastidiada. Que vai facer? Como vai vir aquí ao médico? Mal, porque ahora mismo, ayer, vin aquí e estaba goteando por todos os lados. Eu, hace 16 días, que me operou dunha prótesis de rodilla. Entonces, para subir non hai ascensor. Outra, que incluso cas muletas me iba a caer, porque a agua estaba por todos os sitios e non é normal que este centro así. Hai uns días estes problemas coa humidade obrigaron a pechar a sala na que se practican as extraccións de sangue. Os usuarios do PAC do Milladoiro piden unha reforma das instalacións ou incluso un novo edificio coas condicións adecuadas. Non son as mejores para un centro de salud, pero bueno, tampouco estar sermundista. Yo creo que se le podrían hacer algunos arreglos, que no haya cubos por el medio, que las salas estén adaptadas. Yo ayer vine a sacarme sangre y no estaban utilizando la que usan habitualmente. Hai moita persona maior que ten o médico arriba, entendes? Teñen que subir escaleira, non teñen ascensor, nin teñen nada. E iso vexo un pouco máis... Quizá tendo un ascensor para as persoas maiores. É unha vergoña. Realmente xa fai tempo deuse ou pensouse nun terreo para facer un novo, que era por aí, mas nunca máis se supo. Pola súa parte, o Concello de Ames parece que xa tomou cartas no asunto e que levará a cabo un arranxo do teito do centro de saúde. Velar polos dereitos dos consumidores, atendendo sobre todo os sectores bancario, da enerxía, das telecomunicacións e dos seguros. É o obxectivo co que nace a COG, Asociación de Consumidores e Usuarios de Galicia, que é o froito da fusión de dúas entidades que xa existían previamente. Hoxe, este novo colectivo presentouse en rolda de prensa e os seus responsables reclamaronlle á sociedade un papel máis activo na defensa dos seus intereses. O pasado 14 de febreiro, a Asociación Galega de Afectados por Produtos Financeiros e a Asociación de Usuarios de Caixas de Aforro e Banca decidiron unir forzas para defender os dereitos dos cidadáns máis alá do sector financiero. O resultado foi a constitución de ACOUGA, a Asociación Galega de Consumidores e Usuarios. O resultado de unha necesidade. A necesidade de dotarnos os cidadáns galegos dunha ferramenta seria, eficaz e eficiente na defensa dos nosos dereitos como consumidores, tanto de xeito individual como colectivo. Unha ferramenta da que a toda agora adolecíamos. A COUGA centrarase ademais de no sector bancario, no asegurador, no das telecomunicacións e no da enerxía. A asociación quere acabar co que considera abusos na comercialización da electricidade. En tres distribuidoras comercializadoras que son, e non teño ningún inconveniente en deletrealas, Gas Natural Fenosa, Endesa e Iberdrola. Oligopolio colusivo, porque pode haber oligopolios competitivos. Isto é un oligopolio colusivo, de colusión, é dicir, de acordo,
de acordo implícito entre os sectores, entre as tres empresas, para que, con unhas graves consecuencias en canto á pobreza enerxética das familias e en canto á falta de competitividade e a ruína na práctica das industrias. A Couga quere apostar pola vía da demanda colectiva para defender os intereses dos consumidores, como xa o fixeron as dúas asociacións predecesoras en asuntos como as preferentes. Para a entidade, a xustiza está demostrando que sabe responder cando é chamada a resolver os problemas dos cidadáns, e iso hai que aproveitalo. A Couga ten a súa sede central na Coruña e oficinas territoriais en 5 das grandes cidades galegas. A de Santiago aínda non está aberta, pero a entidade confía en que o estea próximamente. Imos lle botar xa un ollo a nosa axenda cultural. E da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido as previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha fronte cálida afectaralle mañá a Galicia, deixando ceos moi anubrados e posibles chuvias febles no litoral atlántico e nas zonas altas. As temperaturas subirán e os ventos serán do sudoeste, moderados no litoral norte e frouxos no resto. No xoves unha fronte fría cruzará Galicia deixando chuvias moderadas nas primeiras horas. Co avance do día quedaremos nunha situación de chubascos. As temperaturas mínimas subirán, mentres que as máximas manteránse sen cambios. Os ventos soprarán do oeste. No venres unha masa de aire frío deixará nos chubascos con saraiva e ocasionalmente con aparato eléctrico. A cota de neve estará alrededor dos 600-700 metros. As temperaturas baixarán e o vento será do oeste moderado. Mañá en Santiago ceos anubrados con chuvias febles tipo orballo. Os ventos serán frouxos do sudoeste. As temperaturas mínimas subirán ata os 8 graus e as máximas serán de 11. Para o xoves agárdanse ceos anubrados con chubascos e ventos moderados do oeste. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. No venres os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos febles. O vento será do oeste frouxo pola mañá e moderado pola tarde. As temperaturas baixarán, a máxima será de 10 graus e a mínima de 5. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as novas, non se movan, que regresamos nun minuto co preguntoiro.